Unha revolta que empezou con pedras que arrebolaron mulleres con fame. Unha revolta que puxo en pé toda Ferrolterra. A revolta das Pedradas, 9 de marzo de 1918. No mercado de Xuvia, no concello de Narón, un grupo de mulleres fartas falan da supervivencia delas e das súas familias. Os prezos non paran de subir, os impostos tampouco. 3 días enteiros de traballo apenas chegan para mercar unha dúcia de ovos. En plena Primeira Guerra Mundial, os especuladores fanse ricos cos produtos de primeira necesidade e a costa dos demais. A fariña dispara o seu prezo, o pan tamén. A neutralidade de España é un negocio para uns poucos. As mulleres deciden ir falar co alcalde de Narón que non a recibe. Daquela van directamente aos comerciantes. Responden, sí, pero a tiros con elas. A resposta das mulleres inicia a coñecida como Revolta das Pedradas. En poucos días prende toda a Ferrolterra, desde Valdoviño ata Pontedeume, cortes nas estradas, nas vías do tren, manifestacións, folgas nas industrias e nos asteleiros e berros de fame e contra os acaparadores. A resposta é mortal, disparos contra o pobo que matan un neno de 12 anos e un mozo de 16, traballador no Arsenal. O día 13, na feira de Sedes, en Narón, a Garda Civil carga contra a multitude, polo menos 7 mortos máis. Non se sabe con certeza, nin se saberá nunca. Ao día seguinte ocorre algo impresionante. 6.000 persoas camiñan silenciosamente desde Ferrol ata Sedes para enterrar as vítimas. O 15 de marzo comeza unha folga xeral e declárase o estado de excepción. O exército esmaga a revolta. Un mes despois houbo un cambio de goberno e concedeuse unha amnistía que en cambio non afectou as 30 mulleres presas tras a rebelión das Pedradas. O monumento que se lles levantou en Sedes foi destruído anos despois polos falanxistas porque o fillo dun deses especuladores non quería que as lembrasen. Volveuse erguer hai 8 anos.